Quen é esa? Preguntou o presidente da compañía en baixo cara a un dos do goberno. Ninguén, unha do concello, dixo o do goberno con desprezo. Pois para non ser ninguén parece que se decatou, advertiu o presidente. Non te preocupes, que se decate do que queira. Os outros dous sei que os coñezo e non creas que teñen ganas de traballar abondo para escoitar o que ela diga. Tranquilizou o do goberno. Ti crees? Preguntou o presidente sen convencemento. O alcalde nin veu, dis que tiña unha reunión moi importante, explicou con sorna. Con sorte, hai estar no club de golf. Con Braulio xa falarei, dixo serio. Tranquilo, César, non vai haber problemas, xa verás. Seguiu intentando tranquilizar. César mirounos sen creer moito no que lle contaba dos problemas. A experiencia ensináralle que sempre había problemas, sempre. O proxecto non o convencía. Desde o comezo non vía máis que inconvintes, atrancos e impedimentos. Lamentaba o día no que lle pediu ao xefe do departamento de I+D que sentase para explicarlle o último achado dos seus compañeiros da cidade. Non sei por onde comezar, balbucía o científico con efervescencia. Esperaba outra letanía de tecnicismos que nin entendía nin lle gustaban porque lle facían sentir inferior, que non tiña o control da súa empresa, dubidar, quizáis, se fixera ben en medrar tanto, se pagaba a pena o esforzo, ao final nin tiña herdeiros nin gana de telos. Co medre volverase desconfiado. Se, ao mellor, como lle ocorrera a tantos colegas, coñecera a alguén antes, agora sería doutro xeito. Pero mirábase no espello e vía que o tempo lle pasara por diante sen decatarse. E o único que lle quedaba era un feixe de decisións das que non estaba seguro e unha soidade non desexada que lle facía ver as cousas ca distancia de indiferencia. Non mirou a Viviana debecendo por un idilio pasaxeiro nun hotel de categoría lonxe das miradas indiscretas. Non. Mirouna e recoñecendo nela unha espabilación que se lle facía coñecida de cando el comezaba. Unha torpeza distraída provocada polo interese no que se facía. Sí, mirouna con admiración. Aínda vindo da man dos trosmas do concello, aínda sabendo que ia representar o máis grande problema de toda a operación. Aínda así, admirouna. Dentro do problema, supoñía un reto. Por fin, algo que entendía dentro daquela maraña de progreso. Instalara a fábrica na cidade porque se lle ocorrera comentar nun partido de tenis que precisaba ampliar a produción. Do club de tenis saltou o de golf e de aí os oídos do alcalde. O alcalde, que por aquel entón manexaba a súa primeira legislatura, afrontando que sería a derradeira pola súa incapacidade para darlle corpo ás promesas populistas que fixera na campaña, acendiúselle todo o que se lle podía acender. Unha fábrica na cidade! Soñaba un alcalde novo e primeirizo. De súpeto, viuse incluso de presidente do mundo mundial, de xefe do universo, de rei dos mares. Botou mando a senal de pesadez e insistencia e púxose a rescatar a súa popularidade dos máis baixos índices nos que caera. Con visitas diarias ao club de golf, chamadas continuas ao club de tenis, fastuosos ramos de flores, selectas botellas de licor, festas con notable presencia feminina de alto standing, reservas pagadas nos restaurantes máis sibaritas. Conseguiu dobregar a rexa vontade de César e de canto espírito lle coincidía caer pola súa órbita. A el dáballe máis ou menos igual o sitio. A proximidade a un porto de certo calado compensaba unha rede viaria insuficiente. E, por fin, a promesa firme do alcalde de solventar os posibles inconvintes fixo que se decidira. O alcalde axuntoulle uns terreos gratuitos a escoller, unha presión que el sabía efectiva a través do partido para que o goberno lle concedese algunha subvención. Unha bula para desastres ecolóxicos, man de obra sumisa e barata, un piso dúplex amplio e luminoso, amoblado e con hidromasaxe, e algunha cousa máis de primeira necesidade que foi xurdindo nas negociacións.